Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe para min é un dises días que parece que o sol brilará con especial intensidade. Hoxe, aínda que Trevinca xa comeza a branquexar e o frío do inverno xa chegou ao meu recuncho, é un día especial. Hoxe corresponde a quenda distas madrugadas a unha entrañable amiga. Marina Sánchez é unha mestre da palabra, defensora a ultranza da nosa lingua. Marina é unha poeta cunha sensibilidade impresionante, pero é que Marina domina a arte musical como compositora e como intérprete das súas composicións, como entre outras cousas, co caso do himno das letras galegas, da súa autoría, e que case xa que sabemos os de nós a xente do redor. Grupo cultural no que me honro compartir espazo con esta extraordinaria muller, no que ela é un dos puntais principais, aínda que se empeña sempre en decir que nadie é imprescindível, pero que todos sabemos que sin ela non seríamos o mesmo. Hoxe quero poñer voz ao seu poema, A lavandeira, que Marina regálanos no número 19 da nosa revista. A lavandeira. Por encima da vida e da morte, por encima do manto sagrado, sobrevoa sutil e acendida a ferida coa perda nos brazos, a crueza que mata sentires, fortalece as esencias e os azos, esa ausencia que fala nos ollos e un veo que estrala en anacos. E pensar que xa está todo dito, que xa está todo morto e pechado. Nos adentros da bágoa que chora, nese peito do bico roubado, zoa un vento liberto sen ruta que trae brasas de lumes pasados. Eu quixera nacer lavandeira e sucar este ceo enmeigado, non ter patria nin foz nin fronteira, só bailar cun cantar namorado. Cando vayas á fonte verásme sacudindo as plumiñas do rabo. Nesta clave secreta direiche, son un ser doutro mundo embruxado. Deixarásme achegar paseniño a beber na túa ola de barro, esa auga que rega os camiños, ese laio que arrola paxaros. Mirarás cara atrás cando marches por saber se me fun de contado. Collerás na silveira unha mora e irásche de min suspirando. Lavandeira que lavas quereres de candeas e flores preñados, voa lonxe daqui, non te enredes niste meu corazón tan mollado. No teu ventre semente vai preso cun candado de luz custodiado, o principio e o fin desta lenda declamada por mouras e bardos. Aquí ven cara a ti a lavandeira, veu do alén para darche un recado. Grazas, Marina.